Pois a miña experiencia foi maravillosa. O gallao se pudiese repetir tantas veces como se quixese, porque foi espectacular. Acompañada da xente que estaba tamén integrante, de Elena, como nos foi levando, como nos fixo razoar, porque moitas veces íbamos por camiños que non tiñan saída, non? E a mí encantoume poder formar parte dun premio, de ter a posibilidad de votar por unha das obras, foi maravilloso. Pois para min é unha aperta moi cálida que se fai ao lector. Ti rematas cunha sensación de felicidade, de tenrura, que non atopábamos noutras historias, non? Entón, para min é calidez pura e dura, é unha dozura bestial. É maravilloso, non sei, a min encanta moitísimo, non sei. Ten moita maxa, ten tenrura, ten moita lembranza dunha das persoaxes que non aparece, de novas que si aparecen, hai dualidades desas personalidades que aparecen de novo. Non sei, ten moitas pinceladas que María sabe levar moi ben, fai un entramado xenial de moitísimo amor polos nosos maiores, polos cativos, polos animais, non sei, é un compendio de cousas moi fermosas. Bueno, é complexo saber decidir xa que se vai facer nun primeiro momento a hora de ilustrar, non? Pero sí que teño unha imaxe que vai evolucionar moito cas cores. O libro nun primeiro comezo transmite moita tristura, non? E vai evolucionando esa cor que eu vexo gris ou moi negra hacia unhas pinceladas de cor que se van intensificando cara ao final, non? E dálle moitísima vida ao libro e como vai a trama tamén. Van un pouco en parellas, pero non o teño todavía moi claro. Se cadra vai de outra maneira, non o sei.